Oxe, imos asinar o calendario 2018 que fixemos os nenos e nenas de quinto e sexto. Que é un calendario? Que é un calendario? Unha compra pasa. Ai, pasa. Pois onde están os días da semana? A ver, axudadme. Lunes, martes, mércoles, xoves, viernes, sábado e domingo. E tamén os meses do ano. Xaneiro, febreiro, marzo, abril... Moi ben, vexe que os sabedes. O noso calendario deste ano vai nos oficios. Que me dito un oficio? É un traballo. Pois iso, unha profesión na que traballan as persoas. O noso calendario ten un montón deles. E vexe de super listos e adivinades cales son estes. A ver que vamos a adivinar todos. Que fixaros como van vestidos, escoitades ben o que din. A ver que vos sabe todos, Que nos faltan xa e nos difícil. Que cansada teño. Levo todo o día de un sitio para mí. Levo el peño de mar, café, patacas, viño e xa non podo máis. A ver, que son? A ver, leva café, leva viño, leva patacas. Quen pode ser? Unha profe. Unha profe. Espera, xa non vino a patacas. Donde? Pois son unha rieira. Anda. Vai moitos anos que non había coches e levaba comida dun pobo a outro e sempre ia cun burro ou cun caballo. Oxe, en lugar de caballos, temos camións, verdade? Ai, bome, que chego tarde. Adeus. É unha rieira. Gracias.
pois si, somos panadeiros, pero non traballamos nunha panadería. Fai moito tempo, a xente facía o pan, as empanadas e as tortas na casa e non as compraban no súper, porque non o había. Facían o pan con agua e farinha e metían no forno con esta pá. Cando acababan, limpaban con este batedor e así tiñan para moito tempo. Bueno, imos buscar leña para encender o forno mañá. Adeus! Adeus! Deixa martelo xa! Todo día! Plin! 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 Xa me vai a cabeza! Pois eu, sem martelo, non vou poder traballar. Teño que facer un montón de ferraduras para mañá. A ver, que somos? Ferradores. Para comerlos.
Pois sí, somos costureiras. Hai moito tempo non había tendas onde comprar a roupa. E que facía a xente? Pois viñan a nós. Compraban a tela e nos facíamos esa roupa. Abrigos, camisas, vestidos e todo coa agulla. Fío e sou a máquina de coser. Buf, que cansado era. Non te queixes, que mentes cosíamos tamén falábamos un pouco e tamén facíamos uns bons traxes, eh? Niso ten razón. Ala, imos que se fai tarde. Adeus. Adeus. Faise saber que o próximo venres pola mañá no Colexo Lois Tobío de Viveiro será a sexta San Silvestre. Todos os nenos e nenas, todos os mestres e mestras están invitados. Non me des tanto, que os vas a asustar. Mira que vimos cansados, todo o día por el viveiro, anunciando a San Silvestre. Que remedio, xa nos dixo a alcaldesa que todo o viveiro tiña que estar informado. A ver, quen somos? Informadores? Sobreta! É difícil. É yo de músico! Non, non te falar. É un pouco difícil. Yo... músicos! É un pouco difícil, éramos como informadores. Éramos os... somos os pregoeiros. Cando non había internet, ni tele, ni radio, íamos contando as noticias. E como? Pois nos íamos de pouco a pouco anunciándolas. E a cambio pagábamos uns cuartos que era unha moeda antiga. Sabes unha cousa? Non fomos ao colexo pequeno a distar da San Silvestre. No. Imos! Pois imos! Bueno, que vos pareceu? Gustou? Sí. A nos encantou nos podermos ensinar todos estes oficios. Agora, xa vedes o que se, a donde se traballaba fai moito tempo. Como os cimestres están atentos, imos vos dar un regalo. De acordo, do que vos acordéis, ou se podéis dibuixar algunha oficina.